Ola, son Marta, a profesora de percusión do Conservatorio de Música de Vilalba. Quería falarvos desta gran familia de instrumentos que é a percusión. E é tan grande porque nela entran todos os instrumentos que sonen cando os golpeamos, ben sexa coa man, cunhas baquetas ou chocando un contra outro. Ademais disto, nesta familia, temos uns instrumentos que non producen notas musicais, como poden ser a pandeireta, o triángulo, uns platillos, ou este que nos toca Nuria, que é unha alumna do conservatorio. A ver se sabedes que instrumento é. Era a batería, non? Coñeciste dela? Pois ben, ademais destes instrumentos con sons de altura indeterminada, temos moitos outros cos que sí que podemos tocar melodías, como por exemplo a lira, o vibráfono ou a marimba. Vou vos ensinar como sona. Gustouvos? Pois se queredes coñecer e aprender a tocar estes e moitos máis instrumentos de percusión, espero vos a todos no Conservatorio de Música de Vilalba. Un biquiño!